No corazón das Fragas do Eume, entre montes cubertos de bosque e ríos que escavan a pedra dende hai séculos, atópase un dos lugares máis singulares da espiritualidade medieval galega. Neste territorio do antigo Reino de Galicia, xurdiu unha forma de vida relixiosa baseada na soidade e na contemplación. Estes anacoretas levan unha vida moito máis ascética, moito máis retirada, moito máis rigorista. Xexúns en ocasións, oracións. Antes de existir un mosteiro organizado, este lugar foi refuxio de ermitáns que buscaban retirarse do mundo para dedicarse á oración e á meditación. Un anacoreta se retira, se afasta do mundo totalmente. Se mete nunha cova, ou se afasta nun bosque. Os bosques son tamén case un trasunto teolóxico do que sería o deserto que ten que atravesar Cristo na Biblia, non? Bueno, pois esa estancia desértica ten tamén no bosque a súa traducción. Estes ermitáns vivían en pequenas celas ou refuxios improvisados entre o bosque, aproveitando a protección da fraga e a proximidade da auga. Co paso do tempo, algúns destes ermitáns comezaron a organizarse en pequenas comunidades relixiosas. Neste caso temos unha tradición que atribuiría a presenza de varios anacoretas nun espazo e agora dándolles acollida a fundación dun mosteiro, non? Que é o que a partir de aí toma forma xa como entidade monástica propiamente dita nesta cidade. A vida destes monxes estaba marcada pola oración, a meditación e o silencio, pero tamén polo traballo necesario para sobrevivir neste lugar afastado. Cultivaban pequenos hortos e aproveitaban os recursos do bosque. A lectura e a reflexión espiritual formaban parte esencial da súa vida. Durante séculos, Cabeiro foi un lugar de espiritualidade e retiro no territorio do Reino de Galicia.